Ben, a seguinte intervención é a de Ramón Mariño. El naceu en Xove, en 1972, é licenciado en xornalismo pola Facultade de Comunicación, de Ciencias da Comunicación da Universidade de Santiago de Compostela, doutor en Ciencias Políticas tamén pola Facultade de Ciencias Políticas e Sociais da mesma universidade, coa tese o fanzine e a ruptura do monopolio da mensaxe uso dos fanzines como medios informativos e de expresión en Galicia 1990-2005. É autor do libro Fanzines en Galicia, unha breve e intensa historia da autoedición galega, de Laio Bento, 2023. Actualmente é xornalista a medios dixitais galegos e o seu labor investigador está vinculado ao Grupo de Investigación Análises Políticas do Equipo de Investigacións Políticas da Facultade de Ciencias Políticas e Sociais da Universidade de Santiago de Compostela. Vai nos falar da onomástica das marxes, un percorrido sobre as diferentes combinacións ortográficas e novas denominacións dentro dos fanzines galegos desde 1990 ata a actualidade. Entendo que falará de ortografía, de grafías, de ruptura de regras, ainda que, bueno, gustaríame incidir que ás veces tamén estamos carentes de unhas regras oficiais sobre as grafías, sobre todo o uso de mayúsculas e minúsculas nos nomes propios. Estou pensando en como se escribe un nome dunha obra completa, se todas as palabras van mayúsculas, se só a primeira, se como se escribe o nome dunha empresa ou organización, que creo que aí non hai discrepancias, todo o mundo escribe todas as palabras léxicas en mayúscula. Bueno, el vai falar das marxes, deixámolo que empece. Hola. Hola, moi bons días. Efectivamente, o tema que me trae aquí hoxe son unha serie de publicacións que se chamaban e se siguen chamando fanzines. Por que son especiais? Bueno, son especiais incluso co seu nome, porque o seu propio nome é extragalego. É un nome que nace nos anos 30, perdón, nos anos 40, cun señor que se chamaba Chus Chavenet, norteamericano, afeccionado á ciencia ficción, e quería crear as súas propias publicacións porque él non podía publicar os cómics que deseñaba él. Cómics que estaban inspirados nos cómics daquel momento, que eran Superman, Batman, etc. Así que, xunto con un grupo de amigos e unha rede que creou a base de correos postais, quero decir, foi creando unha atmósfera, por así decirlo, onde naceron os fanzines. Co paso do tempo, pasados, sí, uns 30, 40 anos, este nome, fanzine, sobre todo no mundo anglosaxón, pasou a ser o nome cine, con Z. As distincións eran moi simples. O fanzine dedicábase máis ben á cultura e o cine era unha publicación que abranguía todo tipo de temáticas, que iba desde o feminismo ata cuestións políticas e novas expresións culturais. Ben, primeiro quixera definirlles o que é un fanzine. Direi que é unha publicación amadora, o nome que se empregaba antes que era amateur. Esta é unha portada dun fanzine que saiu na Mariña Luguesa, foi o número 0, que foi unha tentativa no seu momento, e direilles que a publicación denominada fanzine é unha publicación autoeditada por parte dunha persoa ou poden ser tamén varias persoas, pero hai unha serie de características que son que, primeiro, é unha publicación que ten por obxectivo dar saída aos temas que interesan á persoa ou ás persoas que participan del. É dicir, non é como un medio de comunicación, entre comillas, normal. Non hai unha liña editorial, non hai un consello de dirección. É todo moi independente. Sí, definindo, direilles que é unha publicación non comercial, non profesional, aínda que poda haber profesionais dos medios. Teñen unha circulación limitada dentro dun grupo reducido de lectores, é dicir, antes a súa difusión era de man en man, hoxendía pódese transformar nun PDF ou en diapositivas, é moito máis rápido, polo tanto, abranguen un público máis amplo.
Non hai rendemento económico porque os fanzines vendíanse se quería, o prezo era a vontade, e ese prezo, ese diñeiro iba solo en pagar as fotocopias, as grampas, os collage, por exemplo. Non son publicacións periódicas. É dicir, este é o número cero e sei que tardou o número un aproximadamente 6 meses. O número dous tardou 1 mes e os 4 últimos xuntáronse todos nun único ano. Despois, direilles que significa ou que quere dicir que o fanzine estea á marxe. As publicacións denominadas fanzines nacen porque, como xa lles dixen, primeiramente, os primeiros autores non podían publicar os seus cómics. Por eso crearon eles as súas propias publicacións. Nos anos 60 nace o que se denomina prensa underground, pero resulta que a prensa underground si tiña unha conexión en común coa prensa, digamos, máis, chamémoslle, oficial. E que a prensa underground si buscaba beneficio. Podemos ter un exemplo hoxendía no mensual, que antes era revista, El Jueves. Esa era prensa underground. Sin embargo, fanzine, como xa digo, nunca buscou o beneficio, nunca buscou estar, digamos, nun público moito máis amplo. Este que ven aquí é unha portada, como ven, podelles resultar caótica, podelles resultar, non sei, interprete, non? Porque para iso é o fanzine, sacar a interpretación que quere cada un. Este é un fanzine que naceu en Ourense, na antiga Casa da Xuventude. Como poden observar, pois os temas que abranguen pois van desde música hasta falar de ocupación con K, etc. Resulta que a marxe, é dicir, estar á parte dos grandes medios, trae canda así que o fanzine sexa un medio de comunicación para aqueles colectivos que non dan conseguido chegar a eses grandes medios. Sobre todo estou falando na época na que non había un acceso doado ás redes ou á rede de redes, que a internet. E esa marxinalidade incluía, como di Manuel Castells, ven as marxes o lugar onde aparecen comunidades que crean medios marxinais onde expresarse e crean unha identidade comunal fronte á marxinación dos poderes económicos, políticos e mediáticos. É dicir, a marxinalidade non quere dicir, ou non é o que entendemos a veces por delincuencia. A marxinalidade é crear algo aparte, algo que está fora do canon, digamos, establecido. Ademais de iso, a maioría dos fanzines galegos, que foi o tema Os fanzines galegos, a maioría deles, pois naceron a principios dos anos 70, pero houve unha grande eclosión primeiro nos anos 80, relacionado con aquela movida que había entre Coruña e Vigo, pero nos anos 90 houve unha eclosión de fanzines, sobre todo no que era o medio rural e o medio das vilas grandes. Era sorprendente encontrar como, fora das zonas urbanas, existían xa movimentos de xente moi nova, novísima, que quería sacar adiante todo tipo de publicacións. E cando digo todo tipo, volles contar unha pequena anécdota. Había un fanzine en Lalín, e un dos componentes do grupo de rapaces dedicábase ou quería dedicarse ao que era o que chamamos periodismo de investigación. E empezou un día a perseguir unha furgoneta, e esa furgoneta levaba roupa, retrincos de roupa, para aquelas mulleres que comezaron a coser para Zara nas casas. Este chaval, co seu coche, seguiu, non? Entón, o conductor da furgoneta baixou e dixolle: mira, que queres? E a resposta: non, que estou facendo para un fanzine, unha investigación. Ah, bueno, non pasa nada, sube. E así foi un dos primeiros artigos de investigación que saiu nun fanzine. Concretamente foi en Lalín, en Lalín. E, como digo, un gran número destas publicacións naceron en áreas rurais e semiurbanas, dando unha visión moito máis próxima da realidade destas áreas. Recoméndolles unha tese que se chama
prensa alternativa na área non urbana de Galicia, da profesora Rosa Cal. É unha investigación que merece a pena ler. En canto á onomástica, dentro dos fanzines, se fixan ben, nesta fotografía ven vostedes aí, en primeiro lugar, esa O con ese rayo é o símbolo da, digamos, anarquía, pero son os ocupas. Ocupación ou ocupa, escríbeno con K ou escribiuse con K durante moito tempo porque quería distinguirse do que sería unha ocupación legal. Neste caso, a ocupa non é que fose ilegal, era unha maneira de demostrar de que non gustaba que non houvese espazos pa xente nova. Dentro da escrita foron aparecendo novas denominacións, estranxeirismos e tamén xergas ou argots que co paso do tempo ou se incorporaron tanto á fala actual do galego como na escrita. E algunhas desas palabras foron flores dun día, desapareceron despois pasado un tempo. Como xa lles dixen, a propia palabra fanzine é a unión de fanático, seguidor, e magazine, revista, sin, revista, unha revista elaborada por seguidores ou afeccionados. Decíalles antes, ao comezo, que houbo despois unha distinción entre fanzines e cines con Z. Este que teñen aquí era de Santiago, se non recordo mal. Quixera que visen arriba, na esquina, pon punk cine. Esa foi unha das primeiras publicacións que usou a palabra cine, quitando o sufixo fan. Os fanzines dividíronse en fanzines e cines, sendo este segundo termo o máis utilizado nos países anglosaxóns. A división consistía en que os fanzines abordaban temas máis culturais, a ciencia ficción, literatura, artes plásticas, cómics, mentre que os cines eran as novas publicacións autoeditadas onde se vertían posturas políticas, protesta contra a especulación da vivenda, falta de oportunidades e novas expresións vinculadas a movimentos políticos e sociais. Entre estes movimentos estaban, por exemplo, a denominación anarquismo que ou anarquista, que pasou a ser anarca, con K. Apareceu a palabra contracultura, que chegou do profesor norteamericano Theodore Rostock. Despois, unha palabra moi fea, chute ou chuta, que despois escribiu tamén con T, X, por influencia de euskera, que era simplemente fan referencia ao uso de drogas estupefacientes, algo moi nomeado nos fanzines daquela. Concretamente, había un en Santiago que se chamaba Belvis Today, que se puxo ao lado dun rego que hai en Santiago, ese rego chamase Cancelón, era un lugar bastante frecuentado por persoas que consumían drogas, e tiñan unha sección en clave humorística que se chamaba Coñeza a nosa fauna, a fauna do río Cancelón, e un deses bichos era o peixe chuta, é dicir, a xeringa coa que se inxectaban os toxicómanos. Despois viñeron expresións como hardcore, referida á música rock acelerada, un punk moito máis acelerado, insumisión, que foi o termo empregado para non aceptar nin o servicio militar, nin a prestación social sustitutoria, logo o apócope, mili, de militar, porque estaban contra o servicio militar, e logo foi a primeira vez nos fanzines cando empeza a aparecer movemento LGBTIQ+, digo todo xunto, como actualmente, porque foi entrando pouco a pouco. Segundo iba evolucionando e se iba aceptando socialmente. Por outra parte, outras palabras relacionadas cos fanzines, pois, bueno, son simples denominacións. Percine, o fanzine moi personal, íntimo, o escena, o fanzine da escena, que se dedica ás artes, o network cine, que é unha publicación no que se presentan diferentes fanzines, onde os podes comprar, etc. E logo están os cines de arte, que son collage, que usan medios convencionais para crear contidos, recortes, basicamente. As modificacións alfabéticas. Miren, aquí teño que ser un pouco, disculpen a expresión, pesado.
Debido a que neste texto, por exemplo, vostedes poden observar como na parte de arriba editorial coa arroba, e a arroba foi un dos primeiros símbolos usados para unha linguaxe inclusiva. Despois tamén se usaba o x para o mesmo efecto que a arroba, pero había unha novidade, un par de novidades. O uso da letra K, co seu valor fonético, para sustituir o Q e o C co mesmo valor fonético. Por exemplo, casa, en vez de C, con C, sería con K. Había un fanzine chamado Comando, con K, Cucharilla, con K e TX. Este TX sustituiría a combinación CH no galego. Por qué? Miren, simplemente era influencia chegada de fanzines, revistas chegadas desde o País Vasco. Facíaos, digamos, máis diferentes, máis rechamantes. Por último, o uso da arroba como elemento de inclusión. Por outra parte, existen outra serie de elementos, como son, se me disculpan, falamos agora das modificacións alfabéticas, e quería mostrarles este fanzine que era de Redondela. E como poden ver, o galego tamén tiña a súa máis que gañada presencia nos fanzines, e che o demo, unha expresión moi galega, pero eles converterono nun título, nun nome, para un fanzine que tuvo varios números. Hoxendía está nun repositorio en PDF. Por outra parte, hai un autor que se chama Meso Ayerdi, que é da Universidade do País Vasco, que di que a adopción de diferentes grafías responde maioritariamente a cuestións de estética e a uns desexos de romper coa monotonía e chamar a atención. De aí o que lles decía antes de sustitución das letras C e Q pola letra K e a combinación galega CH pola combinación vasca TX. Ben, o que poden ver aquí tamén, ali nunha esquina, Fame Negra, onde ten cabida a geada, que dentro do fanzine galego tivo moita prédica o uso desta variación, deste fenómeno galego, Fame Negra, a geada. En definitiva, miren, quería decirles que os fanzines teñen unha longa traxectoria en Galicia. Detrás deles aportaron e continúan aportando á linguaxe oral e escrita en galego novas solucións que, polo menos na época en que estamos agora mesmo, irán adaptándose á nosa lingua en moi pouco tempo. Algúns termos poden ser efémeros, pódense perder, e ser froito dun contexto social, político e cultural moi, moi concreto. Porén, gracias a iniciativas como estas xornadas de onomástica da Real Academia Galega, o galego pode ser capaz de reter estas novas solucións, aínda que sexa na memoria escrita e tamén, afortunadamente, na digital, para fornecer e fortalecer o léxico da nosa lingua de cara á súa adaptación permanente ás exixencias do futuro. Con isto remato. Moitísimas gracias.